A pedra fun a balar, eu fun a balar a pedra fun a balar, eu fun a balar a pedra que esta non me dio do mare. Ten zapatiños de brilo, Nosa Señora da barca. Ten zapatiños de brilo que llos trouxe un mariñeiro que andou pola mar perdido, que andou pola mar perdido. Ai la lelo, ai la la la. Virxe da barca en Muxía, Nosa Señora valeime. Virxe da barca en Muxía, que estou non me dio do mare. E nai barqueiro que reme, e nai barqueiro que reme. Ai la lelo, ai la la. Dois, tres. Eu quero ir para o altiño que eu daqui non vexo ben. Eu quero ir para o altiño que eu daqui non vexo ben. Quero ir ver do meu amor se el adora máis alguén. Quero ir ver do meu amor se el adora máis alguén. Se el adora máis alguén, se el me ama a mi sosiño. Se el adora máis alguén, se el me ama a mi sosiño. Eu quero ir para o altiño que eu daqui non vexo ben. Eu quero ir para o altiño que eu daqui non vexo ben. E alegría dunha mãe e unha filla solteira. E alegría dunha mãe e unha filla solteira. Casa filla vaise embora, vaise a rosa da roseira. Casa filla vaise embora, vaise a rosa da roseira. Eu quero ir para o altiño que eu daqui non vexo ben. Estamos con Uxía, en Mos, nun ambiente familiar, rodeados de música, nun ambiente absolutamente musical. Imos darlle un repaso a 35 anos de carreira musical, a 12 discos en solitario, unha chea de colaboracións. Imos falar de amor polo canto tradicional, de amor pola música, polo galego, pola cultura e a poesía. Vas ter que falar de enxeñería tamén, xa che aviso, porque tens que falar de pontes, de como se construen esas pontes con sons do Atlántico,
como se chega a combinar todos esos países da lusofonía, e vas a ter que falar tamén de enredos, porque de eso sabes bastante, de como artellas e como confeccionas grupos diversos e que non se me esqueza, vas a ter que falar de diversidade, de feminismo, de unha chea de cousas, vas a ter que falar de unha vida longa en irmandade. A mí o que me gustaría preguntarche para empezar é se imaginas a túa vida sen cantar. Pois a verdade é que non. Estou feliz co meu oficio, creo que é o oficio máis fermoso do mundo. E dende que era ben cativa, ali na casa de xantar dos meus avós, cando me subía as mesas, con aquel público cautivo que eran os que viñan a tomar os viños, pois aí xa eu penso que no meu corazón estaba xa a música, porque ademais efectivamente medrei nun ambiente musical. O meu pai era músico, naquel lugar cantábase moito, nesa taberna. Entón, de algún xeito, sí que estaba un pouco predestinada. Tamén os meus avós paternos tiñan salóns de baile, así que neses salóns de baile onde había unha orquestra que amenizaba o baile, aí estaba o meu pai tamén. O meu avó, que aínda que non era músico, gustaballe moitísimo a música, o meu avó Amadeo, en fin, que toda a familia tiña ese embrión musical de algún xeito, non? E despois xa, aínda que estudei filoloxía en Compostela, a música estaba moi presente e, en fin, despois, cando comecei realmente a pensar na música como un oficio, xa a partir de aí vivín da música, por tanto, son moitos anos de camiño, e nunca tive moitas dúbidas, a verdade. Penso que, aínda que houve momentos complicados, e aínda os haberá, penso que compensa e gratifica moito este oficio que, no fondo, é entregar a alma, mellorar o teu entorno, facer da música o teu centro, non? E tentar que a música sexa unha ferramenta tamén para a comunicación. E como eu son moi faladora, mellor que a música tamén ocupe unha parte desa comunicación, non? Gústame moito tamén, xa falaremos, imagino, da música compartida con outras e con outros, e ata aquí fun chegando dende esa vocación moi precoz, diría eu. E que ambiente musical había en eses momentos que se cantaba? Porque hai cousas que ti tes en algún disco, tangos e tal, que creo que veñen de aí, non? Sí, efectivamente, nas reunións familiares, cando aínda se facían aquelas reunións familiares das familias, no meu caso, da familia materna, da familia paterna, facíanse no comedor da sala de xantar ali da casa dos meus avós, e aí o meu tío Paco, por exemplo, cantaba moitos tangos, cantaba moi ben, aprendi moitas cousas con el, tamén con meu pai, con meu avó Amadeo, que cantaba moitas cancións de Portugal, esa cousa raiana xa comezou un pouco por aí, e entón, bueno, pois, esos horizontes abertos, non, que me deu a miña familia musicalmente. Cantábase un pouco de todo, desde habaneras ata estas cancións, pois eso, tangos, música tradicional, música portuguesa, iso é o que eu lembro de cando era ben cativa, non? E moita música galega, moitísima música galega, popular, tradicional. Eu lembro de estar o mellor 3 horas cantando na sobremesa, eu coas miñas irmás, con toda a familia, e íamos enlazando unha con outra. Por lo tanto, iso está tan dentro que en algún momento pensei en revisitar todas e cada unha desas pezas. Fíxeno con algunhas, mas gustaríame algún día facer pois un homenaxe tamén á música que me foi entregada pola familia.
¿Y en qué momento, si decías, estudié filología, ¿y en qué momento decides dedicarte a esto profesionalmente? Claro, antes de estudiar filoloxía no instituto eu xa andaba coa guitarra dun lado para outro. A guitarra era unha especie de prolongación da miña man, ia a clase coa guitarra, no recreo tocaba a guitarra, nas celebracións do instituto tocaba, en fin, eu xa estaba sempre disposta a cantar. Estudiei filoloxía, aínda que eu quería estudiar no conservatorio, o que pasa que o meu pai e a miña nai dicían ai, pero é moi inseguro, o oficio da música, o meu pai sabía en fin, por experiencia propia, non? Entón, o meu pai tocaba contrabaixo, tocaba antes o saxo, e dixo, non, algo que teña futuro, mira ti, porque as carreiras universitarias tampouco, en fin, teñen o futuro tan certo. O caso é que estudiei filoloxía, que tamén me serviu, porque filoloxía, ao fin e ao cabo, é o amor á palabra, obrigoume a estudar as cantigas medievais, a nosa literatura, estudiei filoloxía románica, polo tanto francés, algo de italiano, en fin, nada que non me fose útil, non? O que pasa é que estando en Santiago, na universidade, había un certame en Bergantiños, o Festival de Bergantiños, e aí me presentei coa miña guitarriña, cheguei ali, había a maioría eran bandas, e eu pensei que fago aquí coa miña guitarra, cantando temas meus, e un de Antonio Paz Valverde tamén, que era o director da coral do Porriño, onde eu estaba, e gañei o primeiro premio. E iso abriu os ollos, ademais de que me abriu a oportunidade de gravar un disco, de aparecer na TVG, que nacía naquel momento, e na Radio Galega, e aí pensei, se son quen de gañar este primeiro premio, e ademais que era en metálico e non era pouco diñeiro, pensei, podo dedicarme a este oficio. E decidino naquel mesmo instante. Aínda non rematara a carreira, nunca rematei, quedaron dúas asignaturas, porque a música foi máis poderosa. Aí entrou xa pois toda a voráxine de concertos, de preparar un disco, o meu primeiro disco, como produtores foron a xente de Na Lúa, quen xa coñecía, e aí comezou o longo camiño do... Ademais, eu quero suliñar que no caso, no meu caso, foi entrar, ademais, pola porta grande, da man de xente moi experimentada, e tive moita sorte, xente que levaba xa un longo camiño na música, e foi unha sorte comezar así. Estamos falando do ano 86, estamos falando Sí. dun disco que se chama Foliado de Marzo, e despois entras en Na Lúa. Primeiro empezas en solitario, pero despois entras en Na Lúa, como esa etapa. Claro, porque como eles foron os produtores dese primeiro disco meu, que foi grabado en tempo récord, tres noites en Madrid, non había para máis, editou no Edigal daquela, eles querían introducir a voz no grupo, pensaron en min, entón, de algún xeito, deixei un pouco aparcada a miña trayectoria en solitario, despois de ter presentado ese disco, iso sí, lembro o primeiro concerto importante que foi na Universidade de Santiago, no auditorio da Universidade, unha banda grande e soaba moi bonito aquilo. Estaba Chus, a miña irmán, facendo coros, con Raúl, francés, mira ti as cousas, que voltas da vida. E algúns membros de Na Lúa tamén estaban nesa banda. Entón, eles, digamos que producen ese primeiro disco meu, logo entro a formar parte do grupo, e aí sí que a profesionalización é inmediata, porque eles tiñan un sistema de ensaios que eran como se estiveses casi nunha empresa. Entrabas pola mañá, facías horario de cousas máis de comunicación, cada quen tiña unha tarefa, e pola tarde ensaio para montar temas novos, para preparar un novo disco, en fin, aí foron anos moi productivos, porque aprendín moito do oficio, aprendín moito tamén da música portuguesa, con eles fun a Lisboa, coñecín todo o ambiente musical de Lisboa, producí o noso disco Xulo Pereira,
estaba Fausto, bueno, que eran referencias para eles e despois para min tamén. Coñecín moito máis da música de raíz a través do grupo Na Lúa, claro, que era un grupo tamén moi experimentador, un grupo con vocación así un pouco transgresora, non? Facían un folk moi convencional, un folk onde se mesturaba un pouco co jazz, con outras músicas, era un grupo moi innovador, entón tive moita sorte e a través deles coñecín, claro, o folk de Milladoiro, tamén aquelas influencias pois, de Santalices, de tantas cousas que foron despois tan importantes na miña vida musical, así que gratitude eterna Na Lúa, sempre, porque con eles comecei, e aínda que é un grupo que xa non existe, é un referente na música folk de Galicia, non? Nese primeiro disco aí decías cantigas medievais, ese coñecemento que te deu tamén a filoloxía, pero quería saber que, como dixemos que íbamos a falar de amor, pois que teñen eses cantos populares, que teñen eses cantos, que forza, que... Eu sempre digo que quizáis os cantos tradicionais que saen da terra, non? Son telúricos, falan do que somos, non? Da nosa idiosincrasia. A min gustame moito cantalos, ás veces empeñaste en compoñer algo que teña ese sabor e ás veces non o consigues, porque xa nesa sabiduría da xente que tamén compuxo iso no seu momento. Falamos de anonimato, pero en realidade son xente con nome e apelidos que fixo esas composicións que son eternas, non? E despois, con respecto ás cantigas medievais, pois están moi presentes, que eu creo que é unha fermosura toda esa lírica medieval que eu tamén estudei en filoloxía e que me inspiraron moitísimo, non? E incluso compoñer, porque no primeiro disco meu aparecen tamén composicións de Quico Paz Antón, por exemplo, inspiradas nesas cantigas, non? Ou rescatando esas cantigas con aire medieval, ou, en fin, está bastante presente na miña música, non? E despois houve algo que me fascinou, que son os alalás, que iso sí que permanece o amor incondicional desde que eu comecei a cantar. No ano 95 gravei un disco, Estou vivindo no ceo, que igual me adianto un pouco o que me preguntarais máis adiante, e aí comeza, non sei, aí gravo o Alalá das Mariñas, que é como unha peza central do meu repertorio sempre, e a partir de aí descubrí os alalás tamén a partir da figura de Faustino Santalices, non? É un xénero, claro, de canto libre, moi ancestral, moi telúrico, e sempre defendo que aínda non se sacou, aínda non, digamos, recoñeceu tamén esa forza dos alalás, e eu aínda estou afondando cada día máis no que se pode facer con eles, non? Gravei agora hai pouco un disco de alalás e cantigas do camiño, onde compoño tamén algún alalá, mas aínda non rematei todo o estudo que require os alalás. Estamos nos anos 90, cando volves a solitario, non? A túa carreira en solitario, e ese disco, Estou vivindo no ceo, que foi considerado como o mellor da música europea, non? Dos últimos 10 anos, e que te abriu aí as portas. Que significou ese Estou vivindo no ceo na túa carreira? Pois moitísimo, foi un disco importantísimo, un punto de inflexión, un disco producido por Nacho Muñoz, que é un músico moi novo, moi interesante, moi arriscado, tamén moi arriscados os arranxos que el propoñía xunto con Quico Comesaña, outro home importantísimo na nosa música, que logo formaría parte de Berrogueto, e aí fixemos un camiño interesantísimo. O disco era producido por Xulio Pereira tamén, e aí está presente pois todo o que xa estaba no inicio, non? Outra vez os alalás, neste caso Alalá das Mariñas,
tamén a música medieval, hai un tema de Quinta Escanella, e algún canto de Nadal, en fin, fixemos, eu creo que un repertorio ben interesante, e aquel disco foi editado nos Estados Unidos, tivo moitísima trascendencia, e aínda hoxe é un disco que se sigue escoitando moito, que, en fin, está moi presente no meu repertorio, non? Editou no Nube Negra, que era un selo discográfico pequeno de Madrid, pero moi interesante, porque aí editou pois o Mar a Portuondo, La Vieja Trova Santiaguera, Geme Pavel, Chucho Valdés, en fin, era un selo moi interesante que tamén me abriu moitas portas, non? Así que é un disco fundamental, se eu tivera que dicir o disco así central, sería ese, non? E o Alalá, quizás sea o que máis identifica o Uxía. Que pasa nos concertos con ese Alalá? Pois nos concertos pasa que primeiro nunca me abandonou, porque sempre o canto, ás veces cantaba con diferentes arranxos, naquel momento con esa banda, onde tamén estaban Xo Pintos, Kiko Comesaña, había danza contemporánea, entón, digamos que era un Alalá que tiña moitísima forza en directo. Logo, fun reinterpretando, mudando o arranxo, e agora mesmo o que fago é cantalo entre o público, xa cando remata o concerto, baixo ao patio de butacas, se é un teatro, e se non nunha praza, pois na praza, e o canto ali, en acústico, e mirando os ollos as persoas. Sempre, e nunca me canso de cantalo, porque sempre me emociona cantalo, e sempre noto a emoción de quen o escoita, non? Entón, é algo que incluso, eu lembro unha vez con Narf, nunha xira por Estados Unidos, cantámolo en Texas, e un home así como un aspecto de cowboy chegouse a nos e nos dixo que ese Alalá que tiña que soar cando el morrera, e nos quedamos así un pouco, digo, pues este home entendería. Efectivamente, expliquei a letra así moi mínimamente para que poideran entendela, e fala dunha despedida do paraíso, non? Que alguén que se despide da sombra do seu laranxeiro, da auga da súa fonte, e entón ele interpretou que podería ser perfecto. Claro, dicen que podía soar, agasallámoslle un disco para que soase cando el se fose deste mundo. E nos pareceu moi interesante, non hai barreiras para a música, e os Alalás teñen algo que conecta coa alma das persoas, sexa de onde sexa. Entón, iso só pasa cando unha música ten, como dirían os andaluces, hondura, non? Cando ten esa profundidade. Falábamos de Estou vivindo no ceo, pero temos que dar un salto despois da Sal da Vida, da Danza das Areas, de Eterno Navegar. En 2011 editas Meu Canto. Ese outro disco pode ser clave tamén na túa carreira, que acadou múltiplos premios, foi o mellor álbum nos premios da música independente de España, o premio Opinión a mellor trayectoria de música folk. E na presentación do disco escribes: sinto que o meu canto é unha misión inexcusable. Que é isto? Pois sí, sinto que tituleilo, o sea, Meu Canto, porque eran os 25 anos na música, e pensei que a voz, canto máis espida, mellor comunica ás veces, non? Cando vas ao esencial, non? Entón, sinto que o meu canto, por iso o titulei así, é unha misión, non? É como se eu nacese para iso, e aínda que o negase, seguiría estando aí. Nunca se deu o caso de que o negase, pero sí aceptar iso como unha especie de misión, se pretender mudar nada máis que, bueno, facer felices as persoas, se con iso e deixar unha certa pegada, é o que, digamos, é o meu obxectivo co meu canto, non? Por outra banda, o canto tamén expresa o máis íntimo, e ás veces nos deixa moi
vulneráveis tamén, non? Comunicas desde o íntimo, desde o que sae das entranas, non? Por lo tanto, para o meu gusto debe ser sempre transparente, non? Contar o que levas dentro. Iso ás veces non é doado, exixe tamén un exercicio como dunha certa xenerosidade, de mostrar tamén as túas limitacións, porque non? As cordas vocais, cos anos, van dilatándose, pero ao mesmo tempo gañas en expresividade, non? Eu aí reflexionei un pouco sobre o acto de cantar, e gañas tamén en sabiduría interpretativa, cantas de outro xeito, non? Aínda que non teñas os agudos que tiñas antes, agora a voz vai facendo máis grave, pero creo que a interpretación gaña cos anos. Polo menos no meu caso, tamén disfruto máis coa música no escenario, e asumir ese canto como unha misión creo que me axudou a verlo e a cantar cunha certa alegría, non sei que me pese tanto aspectos só técnicos, non? Sino ir un pouco máis a esencia, a emoción, nada que non me emocione eu podería cantalo así. Creo que escoller ben o repertorio é fundamental e escoller ben onde o queres facer, con quen o queres facer, bueno, cosas que vas aprendendo. Na presentación dese disco en Vigo estiveches moi ben acompañada, estás falando de o que se sente cando se canta, do directo. Como son esas noites de estrea musical entre amigos? A ver, en todos os meus discos, en casi todos, hai moitas colaboracións e procuro crear colectivamente, gústame moito, entón sempre é unha festa compartir con amigas e con amigos. Nunca aparece unha colaboración só para dar brillo ao disco, sempre hai un porqué e sempre a xente coa que teño lazos afectivos, que xa nos coñecemos, compartimos música, entón iso plásmase nun disco. É moi difícil para min, ás veces tense dado, bueno, pois porque a vida levache aí, pero o normal é que sexa sempre xente que eu admire tamén, e que poida, que teñamos unha certa afinidade tamén, non? Aparcando os egos, creo que se pode compartir mellor, e moitas veces na música e na arte en xeral tamén aflora moito ese ego que non se deixa compartir o que faz e facelo dun xeito xeneroso, non? Entón, bueno, procuro facelo así. Non sei, entón, polo tanto, eses concertos son sempre unha festa de irmandade, unha festa non sei, da comunicación e, sobre todo, da diversidade tamén, non? Musical, da diversidade lingüística e tamén, como sempre está moi centrado o meu traballo coa conexión atlántica ou coa conexión lusófona, pois normalmente está presente nos meus discos. O meu canto foi grabado no Brasil, entón tamén ten todo ese sabor de alí, foi grabado atravesando todos os días a Baía de Guanabara, de Niterói ata Río de Xaneiro, e aí gravei co meu brasilego Celso Thanos, co que levo tantos anos colaborando. Aí colabora a Lenine tamén, que é un home fantástico, Socorro Lira, Fred Martins, e unha chea de músicos de Brasil, comandados aí pola dirección musical de Sergio Thanos, e como produtor Jaime Allen, que é o mesmo produtor de María Betania. En fin, gravamos nos estudios de Biscoito Fino, dende ali víase o Corcovado. A ver, que máis podíamos pedir? Un lugar idílico e un disco que me marcou e que marcou tamén a miña presenza en Brasil, que con ese disco foi máis importante, non? Fálanos desas pontes. En 2003, entón, en ese ano, faz esa ponte atlántica entre Galicia, Brasil e África, creas o Festival Cantos na Maré, que é un proxecto pioneiro, unindo os sons atlánticos en común. Como foi ese parto e esa vida?
Pois é desas alegrías que che dá a música, que a min, naquel momento, o Concello de Pontevedra, Luís Bará, que naquel momento era concelleiro de Cultura, que nos encargou a Nordesía e a min a creación dun festival da lusofonía. E foi maravilloso. Aquel primeiro ano foi un impulso para o que logo viría, non? Foron 15 anos ininterrompidos facendo ese festival na cidade de Pontevedra, non? E me posibilitou, pois iso, trazar un mapa da lusofonía cos artistas emerxentes de cada un deses países, outros consagrados, pero en realidade o que queríamos era que visitasen, digamos, o útero materno, onde un día naceu a lingua e logo viaxou a todos eses lugares, e facer diso unha festa. Iso foi o que Cantos na Maré propiciou, tamén que a xente descubrise novos talentos desas latitudes, e era unha especie de residencia artística, non? Onde nos reunían, onde varios días traballábamos musicalmente aquilo para logo mostralo nunha soa noite emocionantísima sempre, onde realmente conseguíamos traspasar o bo ambiente que había neses días de convivencia, de intercambio musical, onde unha morna se mesturaba cun alalá ou con outras músicas de Brasil ou de Portugal. Foi moi interesante. Eu aprendí moitísimo e algo que aínda permanece no meu corazón. Estamos nun proceso de mudanza, aínda non sabemos, porque agora Cantos na Maré mudou a un festival que se chama Maré, onde hai moitos máis concertos, e había unha gala final que era, digamos, o Cantos na Maré. Agora estamos en proceso de cambio e aínda non sabemos en que vai derivar. O que pasa é que eu quedo, pois iso, co que foi Cantos na Maré, que marcou moitísimo a moita xente que aínda se lembra de como descubriu ali tantas cousas. Sobre todo o espírito. Eu procuro que eses lazos de complicidade que hai se manifesten no escenario. E iso só é posible cando hai esa disponibilidade, cando hai convivencia, cando, en fin, como dicía antes, se aparcan un pouco os egos e vas pensando que esa gran familia da lusofonía estea no escenario representada, non? Sabendo que somos irmáns na lingua, que moita xente non sabe que esa lingua que falan naceu aquí neste territorio galego-portugués, e para moita xente é un descubrimento único. Para o público era un descubrimento atopar eses músicos e estar ali e vivir todo ese traballo que facíais durante días, pero para os músicos, para os propios músicos aos que convidabais a vir, que significaba tamén Cantos na Maré? Pois a ver, descubrían primeiro este pequeniño país con unha lingua propia que nos conectaba con eses territorios e sentían moitísima emoción. Eu lembro pois moitos casos, pero o primeiro que nos impactou foi o de Xico César, que xa se convertiu nunha especie de brasilego, xunto con toda esa comunidade brasilega que veu despois, e que entendeu moi ben, non? Porque, claro, para eles todo pasa por Portugal, desde Brasil. O que pasa é que oír un pouco a orixe e coñecer as cantigas medievais, toda esa riqueza que ten a nosa cultura galego-portuguesa, bueno, foi unha sorpresa, non? E logo, sí, recoñecer que neste pobo alegre, hospitaleiro, non sei, festeiro tamén, que nos conecta moito con todos esos lugares, non? E eu sinto que creei unha gran familia, non? Toda a xente que pasou por Cantos na Maré, todas e cada unha das persoas, teñen moi boa lembranza dese momento e de Galicia, desa Pontevedra, boa vila, acolledora tamén, e logo Santiago tamén, que polo que pasou o festival tamén. De aí nace outra ponte, que se chama Corazóns.
con ese nome, de amor, ten que ir. Contame que eso de corazóns. Corazóns é un proxecto curioso, non? Porque nace da amizade con Isabel de Porto, unha amiga que mestra e fotógrafa, e ela fixera unhas fotografías que eran como corazóns que ela visualizaba, imagínate, na copa dunha árbore, o lugar máis insospeitado, ela descubría un corazón. Pareceume que era interesante facer unha exposición en Compostela, que foi nas Crechas. A partir desa exposición buscamos un repertorio para festexar esa noite a exposición, a inauguración da exposición. Ese repertorio tiña que ter que ver co corazón, e aí, bueno, pues, xuntámonos un grupo de amigas e amigos coa pretensión de pasalo ben, non? E que o corazón e ter ese amor no centro, ese amor tamén entre territorios da lusofonía. O que pasa que este proxecto foi medrando, despois gravamos un documental, que foi un libro disco que editou Calandraca, e a verdade é que foi inesquecible o que sucedeu con este proxecto. Aí participaron, que non me atrevo nin a decir o nome de todo o mundo, porque sería injusto, deixaría alguén por nomear. O caso é que foi moi bonito todo o proceso. Aínda fixemos o último, unha versión así un pouco máis pequena, na Illa de Arousa, que foi onde nazou, ademais. Sempre lle chamamos a Illa dos Corazóns, porque é unha illa tamén que propiciou ese encontro, non? Entón, que podo dicir? Que seguramente é un dos proxectos que a mí me deu máis alegrías, moito traballo tamén, porque esas cousas colectivas que abranguen a tantas persoas, ás veces son difíciles de xestionar, non? Pero foi moi chulo. Aí estreamos tamén, aínda que xa cantáramos algo en María Fumasa, o repertorio que canto coas miñas irmáns, con Ana e con Chus, chamámonos As Mosas, e aí cantamos as pezas que cantamos na casa, e foi moi bonito tamén presentar nos escenarios esas músicas que nos facemos as tres e cantamos desde hai moitísimos anos, non? E despois, nesa fórmula que non é novo, pero que eu utilizo sempre, que os artistas colaboren entre sí, fagan duetos, cantemos todos ao final algunha peza. Creo que é algo que sempre funciona, fai sair do teu territorio máis cómodo para arriscar e amoldarte ao repertorio de outra persoa, ou crear unha nova atmósfera a partir do que fai cada quen, non? Nesa teimatúa de tecer redes nace Enredadas. Aí hai unha aposta polas cantoras. Eso tamén é inexcusable, esas apostas. Si, Enredadas é unha aposta polas cantoras que de algún xeito reinventaron o xéneros musicais como a copla, como a jota, ou como os cantos de ida e volta, no caso de Uxía Pedreira, a copla Martirio, na jota Carmen París, e eu partindo da música de raíz tamén, tentando reinventar e darlle un pouco a volta a todos eses xéneros, non? E foi unha aposta tamén por visibilizar o labor de tantas mulleres valentes que probablemente na música sexan as máis transgresoras, as que tiveron máis valentía para dar ese paso e para mesturar a copla co jazz, ou para falar un pouco do que somos, incluso con algo de humor. E ata aquí, xa levamos uns moitos anos e aínda seguimos facendo Enredadas, aínda estamos apaixonadísimas por ese proxecto, non? Coa compañía tamén de Serxio Tanos, de Marcos Teira,
e dun gran equipo, que hai escenografía de Carlos Alonso, e unha arquitectura sonora moi ben pensada tamén por Arturo Vaquero. Tamén quero nomear a parte técnica que ás veces non se fai tan visible, non? Entón é importante tamén, o sea, a música non é só música, sino que tamén ás veces tes que facer algo interdisciplinar para que sexa un espectáculo atractivo. Pero neste caso, eu creo que o que máis emociona a xente é vernos a nós, pois, cómplices entre nós, compartindo tamén unha mesma filosofía do que é o noso oficio, e compartindo a riqueza da música ibérica, non? Que é o que poñemos, vamos, é o noso repertorio, non? Eu podo cantar de repente unha jota con Carmen París, Uxía Pedreira unha copla con Martirio, e logo fundirnos todas pois, nun fin de festa que é, vamos, puro goce, non? Eu estou moi orgullosa, porque son proxectos que algún xeito impulsei e que nunca pensaba que tivesen continuidade, a verdade, están pensados para un día concreto, e case sempre sucede que en fin, que nos gusta tanto que acabamos, en fin, pensando nunha continuidade. Agora estamos tentando unha residencia artística que nos permita crear novo repertorio, porque queremos sempre renovalo e presentar un espectáculo atractivo, non? Temos xa varios concertos á vista e xa moitos as nosas costas. Creaste e dirixes moitas agrupacións de mulleres, non? Creaste os cantos de mulleres, o Cantar das Galegas, e despois grupos como Cantadeiras do Berbés e Malvela, un grupo no que está parte da túa familia. Hai unha descoberta aí moi interesante de moitas mulleres, eso que aporta, cal era a necesidade de crear todo iso? A verdade é que é importante para min fuxir un pouco do discurso patriarcal e centrarse nas mulleres creadoras, nas mulleres que gardaron tamén na súa memoria todo o noso patrimonio musical. Sen elas dificilmente saberíamos tanto da música de raíz, por exemplo, non? Ou nos distintos estilos, porque son delas había mulleres diferentes, que tamén me gustou mostrar, e fundamentalmente visibilizar o traballo de todas elas, desde as pioneiras, como María Manuela, como Pilocha, ata as máis novas, que daquela estaba unha novísima Sonia Lebedinske, unha nova Susana Seivane, Guadi Galego cando comenzaba, Mercedes Peón, Uxía Pedreira, todas moi amigas, moi cómplices, aínda sempre me gusta suliñar que na música galega hai moitísima amizade entre nós e algo moi bonito, sempre hai un apoio mutuo e moito cariño, non? E procurei, pois iso, tentar pois que se visibilice o traballo das mulleres. No caso das Cantadeiras do Berbés ou de Malvela, todo xurdiu a partir de cursos que eu impartía e que me parecía que tiñan que ter, digamos, que a partir de aí sí que se podría formar un grupo, non? No caso das Cantadeiras do Berbés había muitísimo talento aí, mariñeiro, da zona de Vigo, foi un grupo importantísimo. E logo Malvela, xa do meu terruño, da miña parroquia de Sanguiñeda, aí nace un grupo de mulleres que normalmente cantaban no ámbito doméstico nada máis, e que eu pensei, por que non crear un grupo para que se divirtan, para que pisen escenarios e mostren todo o seu talento. E a verdade é que, en fin, converteuse nun grupo moi popular. Elas non contaban con iso, nin con gravar discos, nin con sair ao escenario e ser tan populares, que agora elas son un grupo moi querido, realmente. Estou moi orgullosa, porque creo que lles cambiou un pouco a vida. A min dame a sensación de que crear ese grupo significou que elas se empoderasen,
que elas como mulleres sentisen que tiñan máis liberdade, que acreditasen máis en si mesmas, en fin, e a ter, non sei como dicilo, de algún xeito os maridos quedaban na casa, ás veces de grupis, outras na casa, outras acompañábanas ou acompañanas moito aos concertos, non? E así, agora, en fin, acaban de editar un disco novo, a miña irmá Ana é a directora do grupo, digamos, está nos ensaios, no día a día, colaboramos estreitamente no que son os discos novos de Malvela, e aí estamos, disfrutando moito con elas, aprendendo moito delas, sobre todo porque son mulleres moi sabias, cheas de enerxía, de alegría, e temos que ver a Silvina, que ten 91 anos, pisando os escenarios, en fin, hai algún momento complicado porque fomos perdendo algunhas delas, a señora Carmen, que tamén grabou un disco en solitario, un disco precioso, na flor dos meus anos, recentemente Adela, e, en fin, e ás veces son momentos moi duros, pero que nos fan pensar que durante un tempo a súa vida foi moito máis feliz, que tiveron un recoñecemento e un cariño de moita xente, non? Así que, en fin, eu sempre penso na música como instrumento para mudar o entorno, e Malvela quizáis ese é o exemplo, un dos exemplos máis claros. Por eso apostaste por producir ti discos, como é producir un disco en galego, ten limitacións en canto a expansión, como que aposta é? Non, eu penso que producir discos en galego con vocación universal non tens que partir do pensamento de que temos moitísima riqueza musical para exportar, para consumir, para pensar que temos un país pequeno, pero riquísimo culturalmente, e ás veces non reparamos niso. E agora que parece que a música de raíz ten máis presenza, é porque durante moitos anos foi sementando, e agora mesmo eu creo que hai que, iso sí, facelo ben, facelo con rigor, producir un disco significa coñecer moi ben a materia prima coa que estás traballando, crear un repertorio que lles sexa favorable e que, en fin, ou descubrir outros repertorios de outros lugares, en fin. Eu penso que producir é algo que a min sempre me gustou moito e que é unha especie que me retroalimenta, porque o que eu fago tamén alimenta as cousas que produzo e o contrario, non? E nesa sementeira centrastete tamén no público infantil, fixeste ese Rosalía pequeniña, antes traballaste con Magín, por que traballas aí con estes nenos? Está claro que estás falando desa sementeira, non? Que hai que facer cos pequenos. Sí, eu creo que sí, porque como mostrar a Rosalía de Castro bueno, na miña música tamén está moi presente a poesía, non? Fixen discos monográficos, claro, poesía de Novoneira, de Manuel María, e Rosalía pensei para a rapazada, non para que nos coles estudie Rosalía a través da música. Entón, músicas sinxelas, e mostrar unha Rosalía rebelde, guerreira, unha nena bueno, moi consciente tamén do que significaba escribir na súa lingua, pois unha muller libre pensadora que era Rosalía, mostrar así a esta poeta. E despois, pois, o traballo con Magín foi tamén moi interesante poñer en valor en fin, todo o seu talento para compoñer, e a Nene o Grilo para min é un dos grandes discos da música infantil, está mal que o diga eu, porque o producín eu, pero en realidade a partir de aí tamén el voou e fixo os seus traballos, non? Aínda que el xa tiña cousas de atrás. Non falamos de María Fumasa, claro. Ese proxecto musical que tamén vai dirixido aos nenos e que quero que me digas que
que aporta ese María Fumasa para ti? María Fumasa nace como un agasallo que eu lle fago ao meu afillado Rui. Rui ten parálisis cerebral, gustalle música moitísimo desde moi pequeno. Sentimos que cando facíamos con el exercicios para facer fisioterapia que el necesitaba, naquel momento cantábamos unhas músicas. Logo pensei, por que non trasladamos estas músicas a un disco que eu lle poda agasallar cada ano cunha grabación entre xente amiga, familia, etc. E aquí, neste salón onde estamos, naceu precisamente o proxecto María Fumasa. Emocionantísimo para demostrar que a xente con diversidade funcional pode comunicarse a través da música, que é fundamental porque a música ten ese poder transformador, e procuramos rodear a Rui pues, dese ambiente de música, de alegría, de normalidade, e iso, en fin, deu unha volta tamén na nosa cabeza, non? Recibiu todo o público de aquí de Galicia, e non só de Galiza, con, bueno, muitísima alegría, porque hai moitas familias que tamén pensaron, caramba, por fin temos presenza, non? Rui subía coa súa cadeira de rodas ao escenario, xunto coa súa nai Chus, que compón moitos dos éxitos de María Fumasa, o Manuel, todas as miñas irmáns, a miña nai, en fin, xente amiga, Blanqui, Tatán, xente de Tanxarina que se sumou, o propio Magín, así que era un macro espectáculo, e era unha festa, non? Penso que o segredo de María Fumasa estaba tamén nesa espontaneidade, na alegría, un repertorio un pouco gamberro ás veces, non? Que conectase co que Rui tamén ia sentindo ao longo dos anos, porque claro, vai medrando, iso da formiguiña, pois xa, como que xa non lle fai tanta graza, pero é algo que está tan presente nas familias e que tanto nos agradeceron ese repertorio co que foron medrando as nenas e os nenos de Galicia cantando en galego novamente. A min contoume unha muller que estaban emigrados en Dinamarca e que o nexo coa lingua eran os discos de María Fumasa, entón para nós é moi importante tamén, non? E estamos moi felices. O último disco é o Veleiro Verde, que tamén é unha reflexión sobre o cambio climático, e está dedicado a Greta Thunberg, esta activista que para nós é modélica, no? Para pensar que podemos facer a través da música. Bueno, visitamos o barco de Greenpeace, que nos fixo tamén pensar moito, e por iso chamamos así o Veleiro Verde. Usamos lingua de signos unha vez máis, porque queremos que sexa o máis inclusivo, os discos de María Fumasa sexan inclusivos, e ao mesmo tempo contemplen todas as diversidades. Iso é María Fumasa, unha festa, e eu tamén me sinto particularmente orgullosa dese proxecto que cambiou tanto o curso da música infantil en Galicia. Autoproduces Baladas da Galiza Imaxinaria xunto a Fran Pérez, a Anar, facedes unha xira. Que significa ese disco? Porque vitalmente eso é para ti profundo tamén, non? Si, esas baladas da Galiza Imaxinaria foi un proxecto ben fermoso que fixen xunto a Fran Pérez Nar. Asumimos iso como un disco compartido, creámoslo conxuntamente, partindo do repertorio máis clásico de Narf e do meu propio repertorio, fundíndonos as nosas voces. Ese disco deu-nos moitas alegrías, fixemos unha xira moi longa por Estados Unidos, e tamén estivemos en Chile, Uruguai, Argentina, Galiza, Portugal, e outros lugares que non pudemos chegar a seguir presentando o disco porque Fran nos deixou inesperadamente, e para min foi moi duro aceptar iso,
e agora sempre o teño moi presente tamén no meu repertorio, sempre canto algo del, que é un dos grandes creadores, un dos tipos máis xeniais da nosa música, e quizáis non todo o recoñecido que debera ser. Se ben é verdade que a súa semente vai dando froitos. Hai un disco precioso de Santi Araújo que bebe moito do que foi Fran e unha xeración de creadores e de creadoras que beberon dese disco. Dese disco non, perdón, de toda a obra riquísima de Fran. Foi un privilexio o camiño andado xunto a él, e entón teño que darlle grazas á vida por telo compartido e por ter viaxado tanto con él. Sempre dicíamos que éramos dúas almas viaxeiras, e en fin, teño iso guardado no corazón para sempre, non? Foi algo que me marcou moito. Hai unha parte menos coñecida da túa carreira musical que é a parte da música de cine, non? Contanos algo desa parte de traballo. Sí, a verdade é que por puro amor ao cine comecei a aprender un pouco o que podería ser facer banda sonora. Traballei con Ramón Costafreda, que lle agradezo eternamente tamén que me dera esa oportunidade nunha peli preciosa, galego-argentina, Abrígate. Logo traballei con Celtia Montes para un documental precioso, Frágil Equilibrio. Estivo nominada aos Goya unha das cancións, Muerte, que foi unha canción durísima para este documental que, bueno, moi interesante, no que Pepe Mujica nos fai reflexionar sobre os tempos nos que vivimos, e un pouco o agresivo do mundo capitalista. Gustoume moito esta experiencia e aprendín moitísimo con Celtia, que é unha gran compositora para bandas sonoras. E xa máis recentemente agora facendo a corda para o Departamento de Memoria Histórica da Deputación de Pontevedra, sobre como poboar de música e de beleza lugares de represión, da represión franquista. E tamén un proxecto moi interesante, tamén un gran equipo de persoas. Ahora estamos na segunda entrega deste documental. Vamos a pasar á última colaboración musical convertida en disco, De tu casa a la mía. Aí tamén hai unha unión de dous música, dous territorios e dous poetas. Tamén hai o amor de Federico pola poesía de Rosalía, e eso, dous territorios, dous poetas, dous cantores, que De tu casa a la mía. Como vai ese proxecto? De tu casa a la mía é un proxecto que pretende seguir a estela de Lorca, hai 90 anos xa, cando viaxou a Galicia por primeira vez, se enamorou perdidamente desta terra e tamén da poesía de Rosalía de Castro. Seguimos esa estela e facendo esa ponte norte-sur, un andaluz como Lorca e unha galega como Rosalía, facendo algo diferente ao que xa se teña feito sobre estes dous autores universais, non? Así que vamos da man de Lorca e de Rosalía para construir este repertorio, non? Coa presenza da música popular da que les beberon tamén, e é unha sorte tamén para min facer este disco, ter aprendido tanto tamén de Javier Ruibal, un cantautor excepcional, e aí a verdade é que estamos aprendendo moitísimo. É un oficio difícil este de poñer música aos poemas de autores tan universais, pero aí redescubrimos tamén obras que en Andalucía non son tan coñecidas, como 6 poemas de Lorca en galego. Descubrimos que Rosalía, esta muller tan libre, tan xenial, que ás veces fora de Galicia non se coñece suficientemente. Así que, nada, estamos moi felices, é un disco que nos está abrindo moitos camiños
e agardemos que dure moitos anos. Ainda temos moitos concertos para presentar este disco. Funciona ben? Moitísimo, sí, estamos moi felices co ben que funciona en Andalucía, tamén aquí, é como se descubrisen a un novo Lorca, a unha Rosalía tamén sorprendente, non? Rescatamos a unha Rosalía menos coñecida aquí, quizás, en las orillas del Sar, aí va la loca soñando. En Andalucía descubren pues, a un Lorca cantando en galego, polo tanto, Ruibal canta en galego tamén, nun acto eu creo que de xenerosidade, de valentía tamén, e de amor, non? Pola nosa música e pola nosa poesía, non? E eu estou redescubrindo tamén pois, a Lorca dende os seus ollos e dende a sensibilidade musical de Ruibal. Xa falaste do proxecto Acorda, pero que está aí na túa cabeza? Cales son os proxectos que tes pendentes? A ver, claro, incluso de todo o que falamos hai cousas que non nomei porque sería a entrevista requeriría moito máis tempo, entón Acorda é importante, é o que estou facendo agora mesmo, é a segunda parte deste documental que pretende poboar de música e de poesía pois lugares de represión. Entón, na provincia de Pontevedra só, pero temos tantos, na primeira, un dos máis emblemáticos que era a Illa de San Simón, e neste caso, pois tamén outros moitos lugares, non vou desvelalo porque estamos aínda no proceso de grabación, pero é moi interesante tamén recuperar a memoria, e penso que se non o facemos, estamos condenados a repetir unha historia tremenda. A ultradereita está instalándose dun xeito que non agardábamos e precisamente está pasando tamén porque esquecemos toda esa parte da represión da nosa historia e tamén da loita de moita xente que deixou a súa vida por creer nas súas ideas de solidariedade, de pensar nun mundo mellor para todas e máis xusto para todas e para todos nós. Así que non perdamos iso de vista. Tamén pensar nas mulleres que loitaron moito, aínda que ás veces non se visibilice esa loita, non? Entón, estou niso e nun proxecto moi bonito que se chama Yule, que somos voces celtas, agora iremos a Francia a facer unha xira polo sur de Francia, un irlandés, unha escocesa e unha bretona máis eu, con músicos de Bélxica, bueno, outro proxecto colectivo moi fermoso. E eu tamén estou pensando nun disco novo, xa autoral, porque creo que xa lle toca, despois de ter musicado tantas e tantos poetas e de participar en proxectos tan colectivos. Creo que toca un período un pouco de introspección, de rescatar todo o que compuxe durante todo este tempo e facer cousas novas con todas estas experiencias que teño vivido, non? Ás veces o que me pasa é que parece que isto xera unha certa dispersión. O que pasa é que eu trato de xustificarme dicindo que iso fai parte da miña personalidade, non? Traballar en proxectos así tan diversos. O que pasa é que todos e cada un deles vai deixando un pouso en min. E todos teñen moitas cousas en común. Como dicía, mellorar o entorno no que vivo, tentar melloralo polo menos, e expresar a través deles o que a mí me parece fundamental na vida, e no meu caso comunicarme a través da arte, e ás veces non é só a través da música, sino producindo discos de outras persoas, facendo música para cine, en fin, creando, aprendendo, reinventándome e, por suposto, pensando que sen risco este oficio non ten sentido. Pois moitas grazas por esta conversa, por cantar, por facelo con amor, con alegría
y por rachar fronteiras y por tender mans. Muchas gracias a ti, un gustazo esta entrevista así tan plácida en este ambiente familiar y de amizade, así que muchas gracias Rita, porque temos compartido moitas veces ese amor á música tamén e a cultura, non? Así que, en fin, por moitos máis anos. Pois por moitos anos. Fuxían entre a néboa almas en pena, fuxían do dio cego, do medo e as cadeas. Murcharon na noite a alegría e o sol, a luz prendida apagouse cun bronco son. No meu país de chuvia e calma, de forza, loita e alma, inda hai paxaros que cantan no medio de todas as batallas, inda hai paxaros que cantan. Fuxían entre a noite presas exiliadas, sen dereito a rabia nen dereito a nada, elas as soas no monte ou nas casas, no loito e no silencio, no máis duro esquecemento. E vimos nós agora cun cesto de mazas, e vimos nós para lembrar todas as rabias, toda a dor. E vimos nós agora cun cesto de mazas, e vimos nós para lembrar todas as rabias, toda a dor. Da volta de amor a San Simón, da volta de amor a San Simón, da volta de amor